atemoriza. Moita xente lle asusta estar aquí pois mesmo en outros actos de mellor relevancia que esta. Esta maldita pandemia está matando a cultura. Por eso quero agradecervos de novo, como se fiz en outras ocasións, esta mostra de resistencia, de valentía para soster a cultura como se poda, para que non desfallezca, para que non se descalabre, para que unha vez pasada esta epidemia o mundo da cultura siga aí sobrevivindo. Ben, este é un dos nosos actos máis importantes do ano, en Miñares, con xornadas de exaltación do patrimonio cultural. Chega, como vedes do folleto que temos na man, a 11ª convocatoria. Digamos que é a nosa actividade cultural máis importante, porque tiñe, digamos, máis esforzo, non só económico, sino tamén personal, de empeño de mover recursos dun lado a outro para que isto saia adiante. En esta ocasión queríamos centrar, como vedes no título, sobre o camiño de Santiago por Outes. O roteiro de Noia a Santiago é moi antigo, como veredes logo nas paredes da exposición. Pero o roteiro de Noia a Santiago é un roteiro marítimo. Chegamos peregrinos por mar a nada. Os primeiros que coñecemos. Pero hasta Noia os que non eran ingleses ou holandeses ou alemáns iban desde Muros ou desde Mazaricos andando hasta Noia. Entonces, a través deste concello tamén se foron configurando, foi configurando unha rede de camiños de pé, de cabalo, que confluían todos na Ponte na Fonsa. Como nos parece de relieve este concepto histórico, parece-nos de relieve porque creemos que ten moita repercusión, ou pode ter moitas repercusións económicas, como xa está tendo o Camiño de Fisterra ou todos os camiños tradicionales que veñen desde Francia ou desde Portugal hasta Santiago. Unha gran repercusión económica con todo o que move, non só para a hostelería, sino para a agricultura, para o comercio, para os servicios de esas casas rurales, hoteles, hostais, albergues donde os camiñantes paran. Esa abastece. Para tirar rota, por tanto, da economía de Outes, queremos dar un impulso. E así, en colaboración ca Asociación de Amigos do Camiño de la Ría de Muros Noia, está ali Paco Cala, que logo tamén nos pide fixar as palabras, en colaboración con eles, diseñamos todo este programa que abarca hasta o domingo, se o tempo permite, facer a travesía de Freixo a Noia nas nosas embarcacións tradicionais, dos dornas, unha buceta e unhas duas bucetas e un bote de Noia. Pero eso non nos saberemos hasta o día anterior, probablemente, ou 2 días antes, se o tempo nos vai acompañar para o fin desa trayectoria. Un aviso. Hai un cambio no programa obligado por o gabinete de Navacastro. A súa axenda personal obriga a cambiar esa hora, sábado, que pon aí as 12, para as 11 da mañá. Entón, se non é moi incordio levantarnos para esa hora, vai ser así, as 11 da mañá, Navacastro, alcalde de Outes e alcalde de Saúde. Ben, por a miña parte nada máis, alcalde foi sobre a presencia. E agora, Paco Calo, despois o gaño se atreve a meter as palabras. Claro, obrigado. Un perceptivo, non? Bueno, presento-me primeiramente con Francisco Calo, neste caso represento a Asociación Amigos do Camiño. Por suposto, antes de nada, agradecerle a Terras de Outes, a San, que foi outra persona que máis se colaborou, que se acordase de nós neste acto relativo ao Camiño de Santiago, no cal nós elevamos uns aniños aí
reivindicando que se oficialice. Unha das principais objetivos que temos dentro da asociación é a oficialización. Eso está sendo unha tarea dura, de resistencia, é dicir, non é un trámite sinxelo, nin corto no tempo, vamos a un tempo pensando. Gustaríame facer fincapé en que, bueno, que nós somos un pequeniño, e hai que demostrar humildade sobre todo, somos un pequeniño grano de arena dentro do trámite todo que hai de oficialización, reconhecemento, porque detrás de todo isto hai moita xente especializada. Pois, se tenes unha mostra aquí, Popos Apostoli, leva loitando con isto, con profesionais especializados en temas de historicidade, profesionais da fotografía. Popos Apostoli é un exemplo. Seguindo unha histórica é outro exemplo. En Muros, a Asociación Auga e Sal loitando igualmente pola mesma objetivo. A Asociación Turístico Comarcal, Tres Cuartos do mismo. A nivel político configurouse para mí, desde o meu punto de vista, algo moi positivo, que os concellos máis alá de ideas políticas asociáronse todos co mesmo objetivo de oficializar o camiño. Entonces, non cabe duda que isto é un traballo que se está a facer desde moitísimos ámbitos, que esperemos que con esa constancia, con esa profesionalidade nos casos que corresponde, que cheguemos a ese fin, que esperemos que sea máis antes que máis tarde. Me gustaría destacar, en que falamos de que esta xornada vai ser o Camiño de Santiago por Outes, para dar constancia da importancia que ten con Outes, eu penso que é moi importante saber o que formamos parte dentro dese camiño. É dicir, estamos falando de que hai 9 concellos: Muros, Outes, Noia, Portodosón, Lousame, Brión, Rois, Ames e Santiago de Compostela. É dicir, formamos parte deso. E o camiño de por si solo, por Outes, gana enteiros cando facemos esa gran unidade que se está loitando para chegar a Santiago, deste xeito. É moi importante o plantexamento que se fai, por exemplo, da xornada do domingo dos rateiros destas embarcacións, porque é algo que nos fai singulares. É dicir, o feito deste transporte que había de peregrinos desde Muros hasta Noia por mar, con respecto aos camiños, fai-nos ser singulares. Estar máis preto de Santiago fai-nos ser singulares igualmente. Entonces, un pouquiño é ter unha visión global. Simplemente a miña idea era que tuéramos unha visión global do que supoñemos no camiño, e claro, tendo en conta todo iso, o importante que é para o noso concello, que é dicir, estamos aí na entrada da ría, xunto con Noia, a día de hoxe xa temos constancia de peregrinos que están facendo o camiño. A Asociación Amigos do Camiño está dando soporte a peregrinos que queren facer o camiño, porque actualmente, ao non estar oficializado, non hai onde ter información. Quedamos a disposición de calquera das persoas que teña alguna dúbida, que quera practicar o camiño a Santiago, pode contar connosco para calquera actividade que pretenda realizar. Sen máis, animar a Terras de Outes a que siga apoiando iniciativas co Camiño de Santiago. Pois neste ano fixeron estas jornadas, non cabe dúbida que os animedes por ano que ven a sumar outra actividade máis con respecto ao Camiño de Santiago, si cabe posibilidade. Sen máis, gracias a todos por asistir e nada, a disfrutar das jornadas. Bueno, Xusú Reina é un fotógrafo afincado en Noia, ten un renome feito en Noia, pero é originario de Outes. Vos poño aí no folleto explicativo, é natural de San Cosme, en da que fixo o traxecto vital inverso ao meu. Eu son de Noia, caseime para aquí levo 30 e pico anos, e me fixo ao revés. Casouse para Noia, leva 30 anos.
é un fotógrafo xa un renome, unha reputación moi grande, tamén un diseñador. El mesmo se encargou de elaborar estes paneles que hoxe temos aquí expostos para acompañar este programa nosa 11ª mirada. Sin máis historias, dixemos a Cunor para que vos diga catro palabras. Sí, vai, non tiña pensado a intervención, non contaba con ela, pero improvisamos rápidamente. Xa di que son diseñador tamén. Gerardo chámame navalla suiza, porque fago un pouco de todo. Bueno, agradecer a Cardeotes, en especial a San Mariño, por invitarnos, e esta exposición forma parte, é unha parte moi pequeniña, dun traballo moi amplio que levamos facendo desde hai desde o 2010 que levamos traballando neste proxecto xunto conmigo, sempre estuvo Xerardo Grafoso e Pedro García Vidal. Non me vou meter na parte histórica porque deso son esos entendidos. Este viernes é a conferencia ás 8 da tarde. Durante 40 minutos van a ver como unha especie de documental narrado en directo elevan a perfección en xudós. Son moi expertos, entendidos e grandes historiadores. Bueno, respecto á exposición, é unha pequena mostra de todo o que se vai falar ese viernes. Non é unha demostración de habilidades esta exposición, é máis ben unha reivindicación do que acaba de falar Carlos, de por que o camiño Muros Noia ainda a día de hoxe non está recoñecido. Esta exposición o que pretende é mostrar documentos que acreditan de que este camiño xa existía no ano 1147. Por lo tanto, por que os políticos hoxe ainda non está recoñecido? Simplemente vos quero dicir isto. Non é unha demostración de habilidades fotográficas. É unha aportación de documentos que favorezan o que se nos recoñeza o camiño. Nada máis, gracias. Bueno, agora, mentre Kiko fai unhas probas de sonido, vamos facer un descanso de 10 minutos e alguén quer aproveitar para fumar un bitillo. No Camiño de Santiago. No Camiño de Santiago aparecía novamente o seguinte título, non? Que era Apogeo e fin de la caza de las ballenas. Ele estaba Marcial Suárez. Eu ao final non sei como enganou don Paco para que escribise un libro, e é un libro pola súa propia característica de que foi a punta de pistola, obrigado, probablemente comprometido no medio dunha chea, non se sabe se foi de Viño do Ribeiro ou de Viño de Monterrey, que son os dous viños que marcan o, digamos, o eixo Horto e Ocaso, esquerda-dereita, o arco da vida en Allariz, sitúase nestes dous lados. El, nese mesmo libro, conta dun borracho que nun sitio que chaman o Porto, que debía ser que era un lugar onde o río Arnoia se podía pasar, pois estaba no muro, un muro moi alto que daba a baixada para ese porto, e caeu abaixo, e dou un berro, entón acudiron, e estaban intentando reanimalo, e preguntabanlle, que lle pasou? Empuxaronme. A min empuxaronme, lamentábase o home. E dice, pero que non empuxou? Non sei, pero empuxaronme. Pero veo alguén que se achegase. Non, empuxaronme, pero non sei quen foi. E logo dicía, non sei quen foi dos dous. Entón os que asistían dicían, bueno, estáse pechando aquí a investigación, xa temos dous sospeitosos, nada máis. Pero non nos coñecía, é que non sei se foi o de Monterrey ou se foi o do Ribeiro, porque ele estivera bebendo dos dous. Este Marcial Suárez, que ainda que só escribe un libro en galego, nun dos contos, non no mellor do libro, ten unha frase que se perdese toda a súa obra, e só se conservase esa frase, estaría nas antoloxías da literatura galega. Dicía, Allariz
é o pobo de Ourense con máis igrexas por católico cuadrado. E ti dices, bueno, a partir de aquí a cousa vai se poñer moi ben, non? Se me dá tempo ao final, contamos un conto de Marcial Suárez, xa que saiu unha conversa, e xa sabedes que isto é como as cereixas, non? Colles unha cereixa ben enganchada a outra. Todo isto aludía ao eu, que aparte que me gusta aludir a un home que veraneaba en Porto do Son, e polo tanto sentiu o aire salobre do Portus Apostolici, pri, a Jarafoxo, que? Portus, que? Apostoli, así, fácil. Así non chegamos a nada, hai que meter un latín un pouco máis complicado. Pois isto refiro meu, cito a este polígrafo que era Marcial Suárez, bueno, escribeu unha obra que eu non a lin. Vina en Barcelona nun estante, nunha banca dunha librería de vello na rúa, na Praza da Catedral, e claro, o libreiro catalán pedía unha cantidade de diñeiro tan asombrosa que lle pasaba como aquel que confundía as antigüedades ca leña. Dicía, ese fulano confunde as antigüedades ca leña, e o libro era de Marcial Suárez, por tanto, despois non era un incunable para pedirme aquel pastón que me pedía, pero que ten un título tan bo que é Historia del agua e del vino. É unha cousa inquietante, non? Diz, aquí vai haber revelacións impresionantes sobre a relación entre eses dous líquidos que normalmente a xente quere ver separados. Pois eu cheguei aquí e aquí vin que Xan Mariño, o meu querido amigo, puxérame Historias do Camiño, de Kiko Cadaval. Pásame como a Marcial Suárez. Chegaba na contraportada do libro e xa tiña que ler o seguinte libro que tiña que escribir. De carallada, Fostes de putas en León. Como sabe? Fostes de putas en León e non hai perdón para ti a menos que te capes. Que a manca que pecastes, que neste caso foi toda a colloada, mas eso tes que arrancalo. A ele extrañaballe que o apóstolo falase con esas palabras fortes, con colloada, pero dixo, eu quero salvarme e tal, e colleu fras, cortou, tirou así, pasou un corvo, levou no peteiro, e empezouse a desangrar, que é o ali, onde era o chantapólvora, que é o ali, e empezouse a estender o sangre por toda a rúa de San Pedro abaixo. Isto chamou a atención da Virxen do Portal, a Nosa Señora do Portal, que estaba ali, chegou, e veu o outro desangrado, isto, dixo ela, isto mandou o apóstolo, que apóstolo? E o Demo escapando xa, porque a Santa María o Demo ten un medo porque sabe que non lle cola unha. Ten uns 23 enfrontamentos dos que sae sempre escaramentado o Demo. E cando pero xa o colleu, doulle ali unha malleira e díxolle, devolvelle o sangre ao interior, non é así, non lle fa... este non ten nin puta idea. Ti non tens por que cortar nada. Ti o que tens é que arrepentirte sinceramente. E entón o Demo resistíase, Santa María bateulle ao Demo, rompeulle un corno, e o Demo concedeu, e foi cando o sangre volveu ao corpo, e aquel hombre recuperou a vida. Os collóns. E a Virxe dixo, ahora eu fago milagros. Hai algúns que son imposibles de conseguir, mira, está o corvo cas pejas comendo todo. E ademais, a partir de agora, se estás sinceramente arrepentido, non che vai facer falta para nada. Obrigadísimo. Estes días haberá verdadeiro coñecemento, asistide, traede xente, que ainda, segundo as normas, poden entrar 10 persoas máis aquí. Bueno, que veña o alcalde, non a próxima. Cando fala Jarafoxo, porque total, é un consello de 6.000 habitantes, non ha de ter tanto chollo como para non poder vir aquí. Moitas gracias.